precio da media estatal é un 15,61% por baixo. Como xa fixeran os concellos de Chantada e Taboada, Carballedo sumouse onte ao apoio das corporacións da comarca ao sector agrogandeiro. A sesión plenaria tivo lugar onte ás 8 do serán na Casa Consistorial. A ela asistiron todos os grupos con representación e apoiaron a moción a un sector que é o motor da comarca e que está vivindo momentos difíciles. Por parte do Bloque Nacionalista Galego destacan a importancia do asunto, sendo a primeira vez que votan a favor todos os grupos nesta legislatura. Todos estamos totalmente solidarizados co tema, porque é a primeira vez que os sindicatos están xuntos e tamén é a primeira vez que neste pleno hai un acordo dos tres grupos de goberno, dos tres grupos municipais. Nos votamos a favor desta moción porque, consideramos como que o campo está afogado desde hai moito tempo e cada vez está máis. Como ben dixemos, non é xustificable en ningún momento que do 2005 a hoxe os ingresos das explotacións sexan un 1%, máis, e, sin embargo, os costes de produción sean case un 30% superiores ao 2005, en relación ao 2005. Por outro lado, pensamos que sí hai que facer algo máis que solidarizarnos ca moción, como se expuxo aquí no pleno, e que as administracións sí teñen que presionar tanto a administración galega como a administración europea para que estén sentados a falar todos os componentes desta nova normativa que vai entrar. Un precio mínimo a mellor non é difícil de conseguir, pero se consiguen no resto de Europa non sei por que non vamos a conseguir. E Galicia, sobre todo, cando producimos o 50% do leite de toda España e, sin embargo, non somos a autonomía que leva mellores beneficios, senón bastante peores. Entón, pensamos que as administracións sí que poden facer moito máis do que fan e teñen que esforzarse por sacar este tema adiante. Dende o PSOE tamén destacan a unión de tres siglas distintas cara á mesma dirección. Xa solamente vendo o que presentaba a moción, que son os tres sindicatos xuntos, que normalmente isto é dificilísimo ver tres siglas aí xuntas, porque normalmente nas manifestacións por nunca se poñen de acordo onde un empeza o outro termina. Entón, vendo isto, xa se ve que é unha moción moi importante, que foi o lóxico que apoiáramos todos, nunca había esperar menos. A voceira do Partido Socialista ademais pode falar en nome propio, xa que ela viviuno de forma directa traballando na súa explotación, a cal foi a súa forma de vida durante anos, e nos que viu o deterioro do sector, coa baixada regular dos prezos e a suba dos costes de produción. Foi un sector sempre moi desprotegido, desde un principio, porque o sector lácteo, para min o da ganadería, é o máis sacrificado e máis esclavo que pode haber. A pesca tamén é dura, pero aquí este é un sector que tens que estar, non hai vacacións, non hai fines de semana, é que non hai ningún día libre, porque vayas onde vayas, tú a túa hora tens que estar aí. Eu penso que desde que nós empezamos hoxe, o que é simplemente en Carballedo, pois cerráronse por menos unhas 100 explotacións, porque é imposible seguir adiante cos costes que teñen hoxe a producir un litro de leite, o que se incrementou todo. Entón, esta moción parece moi importante, sempre que lle fagan caso, onde se teñen que facer, porque a especulación é tan grande que vai ser mala de cortar. E os grandes, e sobre todo nesta época que estamos vivindo, son os que sempre se lles dá a razón, non se lles quita. E os pequenos, como sempre, teremos que seguir sufrindo, sobre todo con esta crise. Pola súa banda, o Partido Popular apoiou a moción. Un dos motivos, segundo o seu voceiro e alcalde, é que dá de comer a máis de 65.000 persoas na nosa comunidade. Un apoio ao sector gandeiro, o sector leiteiro, que é fundamental para o noso concello e tamén para toda a comarca, e eu atrevo a decir moito máis para todo Galicia. Como se ve, dá traballo de algún xeito a 66.000 persoas en toda Galicia e iso para nós é algo de suma trascendencia para a economía rural e para a economía de toda a autonomía galega. Por lo tanto, como non podía ser de ningún outro xeito, o Grupo Popular deulle o apoio total e tamén os demais grupos. Por lo tanto, neste aspecto, esperemos que serva para impulsar as medidas que se recollen nesa moción e que de alguma maneira podamos aportar o noso grau de area para todo isto. A Corporación de Carballedo tamén rexeitou cobrar pola asistencia ao pleno extraordinario de onte. A reducción nos ingresos do leite reduce a súa vez os ingresos de outras actividades das zonas rurais que contribúen de xeito capital ao